Pois levamos xa unha semana. Hasta o día 12 que é cando realmente se firma o tratado. Bueno, a ver que se resolve, porque, bueno, a día de hoxe siguen nos pondo moitas trabas, sobre todo a xente nova, quero me meter nesto, pero a día de hoxe a mí xa me teñen dito moita xente que me olvide desto. Eu este ano fixen unha inversión de, bueno, dunhos cuantos cuartos, comprei unha máquina de coller as castañas, e a idea era por máis castiñeiros, pero se a cousa se pon así de fea, é mellor deixalo como hobby e buscar outra cousa. O meu avó tiña vacas antes, viño dunha familia ganadera, sei o que é, a día de hoxe é inviable, digamos, casi cuidar uns fillos ou deixarlle algún aos fillos tendo unha ganadería. Cada vez che poñen máis trabas, para que che den unha subvención ás veces tens que mover mundos, e despois xa non falemos de comprar un tractor ou algo deso. Os meus abuelos son ganaderos, os meus tíos tamén, e estou estudiando Ingeniería Agrícola e poñen as trabas que poñen e eu quero dedicarme a isto. E digo a xente que non perda a ilusión, porque por moitas trabas que poñen, se tes ilusión, podelo conseguir. E eu sigo mantendo. Principalmente as trabas que che poñen, a burocracia, que en vez de ter vacas parece que temos que montar unha oficina. Vamos ter que pôr unha oficina ao lado das granxas. E iso, en plan, que a xente quiten a ilusión por todas as trabas que nos poñen. É inviable competir con eses precios e, ademais, eles non teñen ningún tipo de trabas nin de normativa que cumprir. Entonces, claro, se a ti che poñen un nivel de normativa que é inviable a eles nada, pois evidentemente é imposible competir con eso. Eu creo que a xente de ciudad debería fijarse máis quen lle dá de comer e de onde ven a súa comida, máis que nada. Sí, hai certa xente que sí que se nota apoio, pero creo que se olvidan de que non é unha protesta para nós solos, sino que estamos protestando para eles tamén. O sea, protestando non, defendendo o noso e o deles. O Tratado de Mercosur afectanos a toda a población. A nos afectará ao mellor ao principio por o tema da venta, pero a larga vai afectar a toda a población, os consumidores, que son os que máis van a ver afectado isto. Sí, apóyanos a xente da calle, ven a situación, pero bueno, tiñase que ver en máis sitios de España.